Bueno, bons días a, a todos. Vou a intentar eh, ser rápida, sobre todo áxil, e eh, eh, comenzar por decir que, bueno, eu basicamente penso que represento o, o concepto de arqueólogo encasillado, que se sole decir, eh, no sentido de que, bueno, xa hai algúns anos, eh, alá polo ano 97, pois leín a miña tese doutoral Eh, cunha temática de investigación relativa aos inicios da metalúrxia na, no noroeste da Península Ibérica e eh, a xente pois, sígueme chamando para falar da metalúrxia, cosa que eu agradezo moito porque é unha das cousas das que máis, das que máis me gusta facer Eh, pero neste sentido eh, eh bueno, pois o tempo va pasando e tamén as ideas van, van transformándose así que esta, esta pequena charliña que vou a dar que non son máis que unha serie de esbozos sobre as novas visións ou perspectivas que eh, teño sobre o tema da metalúrxia eh, en, en súa relación coa sociedade, pois, bueno, están basadas naquelo que ofixen, fixen, pero eh, tratan de aventurar unha serie de ideas novas. E, como, de, como comenzaba falando de clichés, non? Aquí vamos a comenzar a, a charla precisamente falando de outro cliché, que é este que vedes na pantalla, e que corresponde a unha colección que con moi boa vontade eh, o Museo Arqueolóxico Quiñones de León nos anos 90 sacara eh, como bueno, pues, uns materiais de contido didáctico para nenos no que se veía este cliché da eh, fundición dun machado e que o objetivo, eh, decía a colección, era pois, encher de color estas liñas esbozadas pois, para, bueno, pois, para animálo un pouco, non? para darlle contido. Esto que vou intentar facer eu, eh, cunhas pequenas líneas que a modo desbozo de pois exemplifiquen algúns aspectos da metalurxia. A metalurxia que é un, mm, como fenómeno cultural, eh, digamos, un dos aspectos que ten recibido unha atención máis eh, focal dentro do punto de vista da prehistoria recente. Eh, e ao mesmo tempo, eh, digamos que esta, esta importancia focal que se lle concede a metalurxia sigue estando patente e sendo evidente eh, todavía hoxendía pois, na meirande parte da produción eh, científica da prehistoria recente ao respecto. Aquí, bueno, en ese deseño así un pouco eh, imaginado de un Gordon Child dicindo que a metalurxia é un fitoclave na evolución das sociedades da prehistoria europea con aquela eh, visión da difusión, da migración dunha idea xa ben transmitida eh, a través do, do contacto a interacción entre poboacións ou xa ben transmitida a, a, a través do, do que ele imaginaba dunha serie de metalurgos itinerantes que cunha dirección eh, este ou este pois irían expandindo esa idea eh, tecnolóxica eh, no seu senso cultural eh, polo resto de Europa aspectos que, bueno, hoxe en día eh outros eh outros achados máis recentes como o de arqueiro de Emsbury eh que vedes aí na esquina de abaixo, pois veñen en certo modo a reforzar a idea dunha mobilidade eh da produción dos productores da metalurxia a través obrigada ao movemento de ao movemento de persoas. Eh nesta, nesta visión da metalurxia eh, fundamentalmente vinculada a, a, a idea de cambio social eh, relacionada cun movimento, coa difusión e coa interacción, eh, non debe, eh, digamos que, eh, misturar eh, visións eh, que nos fagan pensar que a idea que prevalece por baixo desta non é unha visión que todavía é moi imperante na nosa sociedade occidental, que é a que leva a historia da tecnoloxía seguindo unha lógica, digamos que racional, que é a lógica da evolución da tecnoloxía nun progreso de orden lineal, pois de máis rudimentario a máis desenvolvido. Sempre me lembro que nunha nunha nun congreso que asistín en Madrid, de homenaxe a Salvador Rovira, que bueno, consistía nunha reunión científica de especialistas de toda Europa sobre aspectos moi imbricados sobre metalurxia, nunha, nunha dos, dos descansos do Congreso, no edificio do Instituto de Ciencias Sociais do CSIC, pois aí en haber os pósters. E atopei unha señora que estaba nun Congreso que había ao lado, eh, que non tiña nada que ver coa metalurxia e que estaba pois, a mirar os pósteres dos que prácticamente non entendía nada, entre outras cousas polo eh, sofisticado eh, aparato discursivo eh, físico-químico que desenvolvemos neses congresos. Non? eh, bueno, comecei unha conversación con aquela señora que resultou dun gran interés, porque a pesar do que nos estábamos discutindo unha aquela sala e falando, eh, me demostrou que a visión máis xeral da xente da P, da, do que implicaba a evolución e o cambio social na metalúrxia, tiña como a base fundamental aquela idea de progreso, a lei natural do progreso, tiramos hacia adiante. Eh, con esa idea, eh, pois a señora discutía, e discutía ben do fe, eh, do feito de que quen coñecera a metalurxia inmediatamente tiña que adoptala polas inmellorables eh, eh, innovacións que aportaba a súa vida cotidiana, non? unha lógica aplastante coa que un arqueólogo é, eh, bueno, pois, ben incapaz, neste caso, eu de contradecir. Esta visión está exemplificada aquí nesta, nesta viñeta que representa a nosa idea das tres famosas idades prehistóricas, a, de, a, idea da pedra, eh, do bronce, do ferro, que bueno, exemplificaría un pouco esa visión. Tempos despois, o, digamos que a carácter da investigación vai a mudar a narrativa da discursiva sobre a prehistoria europea dunha comprensión da metalurxia como un feito que se vai transmitindo. E, por tanto, os mapas van a deixar de ser mapas fundamentalmente adornados con frechas a pasar a ser mapas fundamentalmente adornados con puntos. Lugares onde eh, as novas tendencias de investigación consideran que hai un surdimento, unha invención autónoma da metaluxia que eh, ten que ver entre outros aspectos coa presencia dunha serie de recursos mineiros, en este caso fundamentalmente mineral de cobre, que van a facilitar pois, a orixe eh, autóctona da metalurxia en distintas partes de Europa. No? E da que sería representativo representativa pois, este, este mapa que vedes aquí, eh, que non vou explicar por temas de tempo, pero no que veríamos pois, algún dos lugares eh, onde esa producción eh, metalúrxica é eh, eh, primeira ou onde hai indicios claros da explotación de recursos mineiros con este objetivo. Teríamos, por tanto, que falar dun carácter da investigación que, sobre todo, a partir dos anos 70, eh, vai a eh, mudar esa linguaxe da que falábamos antes, do movimento de poboacións, do cambio social, en base a interacción, por outro tipo de linguaxe que eh, sustitúe as explicacións de ámbito social en, en boa parte por eh, datos que eu digo de carácter físico-químico, a toda a linguaxe relativa ás análisis do metal, ás compositivas, etc., etc. Pois fan que ese, esa linguaxe sea máis complexo. E, sobre todo, que a investigación enfoque eh, o seu interés máis en aspectos de ámbito tecnolóxico sobre as distintas características da produción do metal en diversas épocas da prehistoria hacia eh, e deixando máis de lado outro tipo de preguntas pois máis relativas co tipo de, do tipo de poboamento, das características dos poboados, da digamos significación da metalúrxia en relación ás estrategias de subsistencia ou a súa imbricación en aspectos de ámbito social. Eh, desde este punto de vista, eh, cando eu fixen a miña tese de doutoramento, isto aquí é un arranque de egocentrismo, colocar aquí eh, unha eh, imaxe da portada do que foi a miña tese de doutoral e, bueno, algúns dos eh, volúmenes que, que saíron por volta dos anos 90, pois con enfoques bastante similares sobre eh, os primeiros desenvolvementos da metalurxia en distintas partes da Península Ibérica e eh, que foron eh, bueno, pois magníficamente coordinados entre outras persoas por profesor eh, Germán de Libes de Castro que está aquí presente na sala. Um, como digo, estes, estes enfoques da investigación nos últimos tempos eh, con toda esta linguaxe van a focalizar moito interés en aspectos tecnolóxicos e deixando pois, un pouco máis de lado eh, outros aspectos máis relativos a aos aspectos sociais, a vinculación da metalúrxia con eses aspectos sociais. E, sobre todo, en preguntarse cales foron as condicións sociais desa produción eh, da metalúrxia prehistórica para cada un deses diversos períodos. Nos falábamos xa mañán, concretamente Arturo eh, Lombera citaba como eh, as investigacións os últimos tempos sobre o tema da captación de recursos pois amosaban a un grande esforzo na implementación de da captación de recursos de boa calidade, incluso xa dende de o paleolítico, pois para a a produción, a fabricación dunha dunha serie de obxectos. Esta esta gran esforzo que ten feito a investigación nos últimos anos eh, na caracterización das fontes de suministro de algúns materiais eh nos deixa ver que eh aquela idea de da captación de recursos cercanos para mm, a produción de distintos de distintos tipos de elementos é unha é unha aproximación que ten que ser eh dende o punto de vista do do ano no que estamos, no do 2012, pois pues, en certo modo matizada. Temos aí unha cronoloxía esquemática das investigacións científicas sobre o comercio no Neolítico Europeo, onde é bastante evidente o movimento de materias primas pois, específicas, como poden ser o sílex, a obsidiana, o ámbar ou a propia variscita, e eh, os grandes esforzos que se fan na consecución nese tipo de materias primas. Na parte de abaixo vedes unha, unha, un debuxo que forma parte da páxina web do proxecto Casa Montero, a mina de Sílex que apareceu no entorno de Leganés, en Madrid, e que eh, non solamente traio eh, polo feito de que, bueno, o considero un magnífico traballo de, de divulgación non? sobre o feito de presentar eh, ao público como se explotaba unha mina neolítica de Siles, non hai eh, seis mil anos, sino tamén polo feito de que, bueno, vedes aquí unha serie de unha serie de etiquetas que nos permiten ver un mismo espacio ao longo do tempo, é dicir, como este espacio vai mudando dende momentos anteriores á explotación do sílex non neolítico e incluso hasta a propia construcción, non sei que exactamente carretera que pasa por aí, se a M30 ou cual, pero bueno, as últimas imaxes recrean especificamente ese paisaxe urbano da actualidade, facendo fincapé nunha perspectiva que era moi necesaria Eh, digamos que aportar a esa perspectiva tecnolóxica e fisicoquímica que era a perspectiva das paisaxes culturais e das mudanzas dos paisaxes culturais ao longo da prehistoria. Como exemplo brutal deso de que estamos falando ou do que a miña compañeira de departamento, Helena de Uña, costa de chamar o man-made sobre a paisaxe, non a forza da acción humana sobre o paisaxe, tedes aquí unha imaxe que, digamos, traduciría materialmente como eh, enorme evidencia eh, pois un dos penso que é un dos maiores buracos que hai na superficie terrestre feita, feito pola man humana, uns 7,7 km cuadrados da, mina de Bingham Canyon en no estado de Utah, que é unha mina de cobre, eh? e que sería bueno, pois pues un exponente, digamos que a gran escala, non? ou a máxima escala do que significa a economía de mercado mundial aplicada á explotación de recursos mineiros. Polo tanto, esta, esta perspectiva da xeneración das paisaxes mineiras ou de captación dos recursos eh, relativos á metalúrxia tamén, é unha das perspectivas que penso que en este momento pode ter un, un maior interés. Non? Vemos aquí eh, dous paisaxes mineiros diferentes, un o paisaxe das médulas, non? tamén con un evidente man-made, a tan a gran escala como que veíamos anteriormente, pero xa lle chega. Non? E, e outro, eh, outro que é relativo, este concretamente unha fotografía antigua da, da, das instalacións eh, anexas a mina de Fontao, Eh, que implican tamén pues, a creación dunha serie de poboamentos de nova factura eh, vinculados á explotación do mineral na época, na época moderna, no? xa en época industrial. Esta perspectiva, como digo, das paisaxes mineiras, da tipoloxía das explotacións, do desenvolvemento tecnolóxico, da forza humana, de medir esa forza humana aplicada á captación de recursos, é unha das perspectivas, como digo, que me parece máis interesante. Neste artigo que vedes citado aí, Economía, Política e Minera Prehistórica, el Complejo Minero Metalúrgico de Cargali, unha perspectiva comparada, que é un traballo recentemente publicado no volumen de homenaxe a María Dolores Fernández Pose, pois pues, ofrece eh, francamente, dende o meu punto de vista, unha perspectiva desta lectura da metalúrxia, entre comillas, dende unha perspectiva da, das paisaxes mineiras que muda eh, ou transforma aquel interés primisenio, polo menos que eu tiña, na lectura tecnolóxica e que así presentei nun libro que foi coordinado, penso que nos anos 90, por, por Ramón Fábregas. Eh... Um... Vamos a ver algúns datos máis, algúnas evidencias máis da, da práctica da, da minería con unha acción antrópica importante eh, sobre o medio, como podría ser o caso das minas de, de Gabá en, en bueno, perto de Barcelona, que vedes aquí, unha das minas en galería pois, máis antiguas de Europa, cunha explotación deste mineral de color verde que vedes aquí, neste caso estas son, son doas de procedencia galega, pero eh, que, bueno, digamos que reflexaría unha produción de elementos ornamentais en, unha, en un tipo de rocha específica que pois, vai aparecer, eh, eh, digamos que en, a largas distancias, a longas distancias, eh, con relación ao seu lugar de explotación, ao seu lugar de orixe. Non? Gostaria máis entrar en aspectos aquí de, en, do caso da, da minería da Barisita Galega, pero por cuestións de tempo vou, vou dar Eh, máis pa diante. Bueno, aquí tedes unha... Eh, porque supoño que non todos sabedes eh, cousas moi concretas sobre os minerais de cobre e, e entón era preciso facer aí un pequeno inciso para explicar algúns dos tipos diferentes de mineral de cobre, é dicir, eh, a maior parte, a maior parte da metaluxa inicial eh, da prehistoria europea é unha metaluxa feita en base cobre. O cobre pode optarse, eh, bueno, aparece en estado como tal na naturaleza, é o chamado cobre nativo, e tamén pode aparecer en outras diversas formas que eh, teñen unhas propiedades máis doadas ou menos doadas para, mediante unha serie de procesos térmicos, eh, obter a reducción, é dicir, a transformación destes minerais en metal. Eh, Saría a súa forma de óxido que é a cuprita, a súa forma de carbonatos e sulfatos que son a malaquita e a azurita e despois outras formas máis complexas que xa teñen eh bueno, pois teñen certos componentes en en xufre, como son a tetraedrita, a calcopirita, bueno, pois todo unha serie de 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 distintas menas que decimos das que se pode obter eh metal, cobre, pero como digo, con distintas eh implicacións tecnolóxicas. Donde se obtiña este, este mineral na prehistoria e, sobre todo, onde se o tiña este mineral para, para o ámbito do noroeste? Non? Bueno, aquí na fotografía de da, da esquerda, aparte de ver a Ángel Villa, eh, que me vai pedir dereitos de, de imaxe por, por aparecer aquí na foto, Temos aquí a, a a Miguel Ángel de Blas, o catedrático de Prehistoria da Universidade do Oviedo. Eh, e traigo esa foto, eh, sabedes que están evidentemente cansados, se leván unha serie de aditamentos para unha longa subida de casi 2000 e pico metros que nos indican que eh ao fin desa subida, eh vamos a topar pois pues, o que vedes aquí á dereita, que son algunhas das evidencias da minería prehistórica de cobre pois máis importantes de Europa, que son as minas de Laramo, en, eh, en Riosa, e que, bueno, pois pues teñen, presentan toda unha serie de galerías intrincadas, eh, con unha serie de, bueno, pois pues de traballos, eh, digamos que intensos sobre a rocha para extraer eh, un tipo de mineral semellante a malaquita, que veíamos na, na anterior eh, imaxin, e que implican, como vedes, non solamente un esforzo en canto a captación dese de mineral en eh, que se basea pois, pues, na propia, no propio traballo da rocha para, para a obtención dese, minério, minerio, sino tamén unha, un esforzo importante en cuanto ao sitio onde se ubican esses recursos, porque están a eh, casi, bueno, a non, están a 2.000 metros de altura, non? Eh, de aí que tú esta fotografía para, ver, para que verades eh, realmente que esa, esa subida cansa, non? Tamén temos eh indicios de metaluxia prehistórica de eh, do cobre eh no no mesmo ámbito dos dos picos de Europa na zona de de Cabrales de Onís, aí estou sinalando eu a a ubicación das minas del Milagro, outras das das eh, minas asturianas onde teñen aparecido indicios da explotación de cobre en eh datas tan antiguas como os miados do terceiro milenio e que teñen unha explotación que se vai prolongar prácticamente por un período de casi mil anos. No interior de algúnas destas minas aparecen eh, aparecen esqueletos humanos, aparecen restos humanos eh que están tinguidos de verde, de a famosa lenda dos homes verdes, non que aparecen nesta nesta zona que algúns mineiros atopan eh ao facer os os traballos modernos, os traballos actuais, e que, bueno, pois Miguel Ángel de Blas interpreta como eh uma, non tanto eh o efecto de desastres ou accidentes mineiros, non, de que estes homes quedaran atrapados na mina por acción de algún tipo de accidente, sinón ven dentro do ámbito dunha interpretación pois, máis simbólica como eh, unha serie de enterramentos feitos intencionalmente. A parte destas minas eh, asturianas, eh, eh, a men da mina La Profunda na zona de, de León, eh, hai outras minas de enorme entidade, como poden ser algunas minas das illas británicas. Esta é a mina de Gretormen en Gales, cunhas eh, con un sistema tamén de galerías eh, impresionante, de máis de 30 metros de profundidade, que nos están indicando a, bueno, pois que realmente a captación deste deste mineral esta, esta captación é a captación que implica un esforzo importante á hora de eh á hora de, bueno, pois de de captar, non, este estes elementos. Eh, na investigación dos últimos anos a, o interese eh, crecente no tema de arqueominería ha levado a produción de, de libros Alguns de, deles son de recente publicación Este, es, este por exemplo, que vedes aquí é de, deste de mesmo ano Este, un libro, penso que do ano pasado eh, nos que continuamente pois, se dan a coñecer ou ven algúns novos eh, elementos que indican pois, a, a práctica da minería eh, prehistórica, xa xa de mineral metálico ou xa xa de eh, mineral non metálico, e tamén eh, podemos ver eh, a súa relación ou estudos que tratan de relacionar eh, a circulación deste mineral metálico pois a, o, aqueles lugares, a aqueles asentamentos eh, onde se atopan os, os objetos derivados deles. Eh, nembargantes, a pesar de, da existencia de todos estes libros que vedes aquí, o caso do noroeste, eh, concretamente o caso de Galicia, sigue sendo un caso, eh, digamos que sin resolver, dado que, ainda que unha miña tese de doutoramento plantexaba que eh, a, a habitual sanción do territorio galego para a captación de cobre era errónea, xa que é certo que no territorio galego poden atoparse minerais de cobre, eh, pois ata o de agora non temos indicio algún da captación ou dos traballos, digamos, evidencias de traballo prehistórico para a captación de eh, minerais de cobre. Sin que, ao tomamento, podamos saber se si esa falla de evidencias ten que ver co tipo de xeoloxía, co tipo de traballos modernos que teñen estragado eh, pois, posibles evidencias anteriores, ou, simple, sinceramente, como me decía eh, Miguel Ángel de Blas Eh, no tribunal que xulgou a miña tese esas minas imaginarias que vostede imagina, quizáis nunca existiron. Non? É posible que no ámbito da interpretación da metalúrxia inicial do noroeste, se si nos facemos algúnas preguntas, como a captación da materia prima, a complexidade tecnolóxica e o grado de especialización, a escala productiva, a distribución e o consumo para esta metalúrxia inicial, eh, de algún xeito, podamos interpretar algúns aspectos eh, con relación a que tipo de eh, condicións de factores sociais teria esta producción que non deriven tanto de aspectos relativos á tecnoloxía, como decía a principio, senón de aspectos máis pois, teóricos dende o punto de vista social e que teñan que ver co tipo de modelo de producción que se este desenvolvendo. Por exemplo, se si pensamos nunha producción para uso, pensaríamos en toda unha serie de elementos e aquí estou falando ou vamos a focalizar, por exemplo, a hora de atención no caso das minas de Laramo. Eh, eh, tentar eh, resolver se si esta si serie de, de características que hai aquí se poderían, eh, digamos, que aplicar a interpretación destes traballos mineiros. O mineral se extraería para abastecimento de, materia, de materias primas que se consumirían no propio grupo productor, Eh, sería unha actividade eh, parella a actividade subsistencial, pero non unha actividade subsistencial e, portanto, sería de tipo estacional ou periódica ou esporádica. Eh, non produciría excedente, eh, as operacións de aprovisionamento non requerían máis destrezas ou conhecementos que outras actividades domésticas, non levan a unha división social de traballo, ainda que se produza certa especialización, a escala das obras mineiras sería reducida, salvo que, e esta, digamos, que é a opción que se plantearía as operacións extractivas se teñan reiterado ao longo do tempo, e eh, a posibilidade deste modelo dependería das condicións de libre acceso a estes recursos se estes foran escasos ou estivesen especificamente localizados. Non? Entrarían, digamos, dentro dos condicionantes necesarios para que este tipo de modelo eh, tuvese lugar. Eh, se si pensamos no consumo, polo menos no caso do, do metal galego, eh, aí, bueno, vedes, Algúns aspectos relativos á distribución dos dos pesos en contextos, eh, a idea máis eh estendida ou a interpretación máis estendida é que, si ben, é posible que a, a o acceso, a accesibilidade a estes recursos, pois estivera generalizado, non dá a sensación de que dende o punto de vista social o acceso aos produtos derivados deste minério de cobre pois fosen generalizados, xa que aparecen só moi excepcionalmente, fundamentalmente e fundamentalmente amortizados en contextos funerarios e ademais conformados en unha serie de de objetos, en unha panoplia de objetos moi delimitada que eh, en certo modo pois, teñen sido eh, interpretados como eh, indicadores de desigualdade ou indicadores de estatus. Por tanto, esta mm, posibilidade de que a captación de minério fora para uso, digamos, que local ou propio dos grupos no entorno, se ven do punto tecnolóxico e factible, Dende o punto de vista eh, teórico-social, eh, hoxendía mm, penso que eh, estou máis acorde coa idea de, de Miguel Ángel de Blas en cuanto, por exemplo, a circulación a longas distancias dese mineral de cobre das minas de Laramo. Non, eh, non solamente polo feito de de bueno, pues, da de intensidade deses traballos, senón polo feito das evidencias de circulación, non dese, dese metal moi posiblemente eh xa traballado, xa que xa recibiría un primeiro tratamento no entorno da dos propios lugares de captación E eh, tamén polo feito, como decía, da finalidade dese metal, non do, do, da finalidade social, do tipo de consumo eh, que probón. E, por tanto, se adecuaría máis a un tipo de modelo que eh, fóra consecuente con eh, un tipo de produción para intercambio na que se procuraría un excedente, para intercambiálo por bens de subsistencia ou contraprestacións sociais, donde o traballo non se dirixiría na súa totalidade a obtención de bens de subsistencia, senón a de valores de cambio que poden ser transformados en valores de uso nun proceso de intercambio, donde o valor de produto residiría na na súa propia utilidade e na súa escasez, e dependería eh, fund, eh fundamentalmente da cantidad de traballo social preciso para a súa produ produción e que ademais estaría detraído a produción eh primaria de bens de subsistencia. Eh, unha das condiciones eh, imprescindibles eh, que as, eh, que, eh, que para que este modelo teña lugar é eh, que haxa un certo grado de exclusividade no control do recurso por parte do grupo productor. Si, bueno, traía aquí este, esta, esta imaxen, xa que cando os grupos productores chegan a depender crucialmente do intercambio do mineral eh, para o intercambio cos produtos manufacturados eh, de base subsistencial, pode chegar a producirse incluso o que coñecemos como unha economía mineira, non? que sería representativa o modelo da fiebre do ouro eh, californiano, que eh, a mí, por exemplo, chame moito atención nesta fotografía, porque se si non estiveran aquí os homes coas bateas e solamente quedaran os furados, veíamos, veríamos evidencias dunha tecnoloxía que moi facilmente poderíamos asimilar a modelos sociais ante, anteriores, non? Cando aquí o que estamos vendo son restos dun modelo eh, social totalmente diferente, xa dunha economía eh, totalmente diferente, non? Un modelo semellante a este sería o representado pola febre do Wolframio ou do ouro negro galego non que ocurriu aquí pois, durante as, as guerras e que eh, bueno, pois, eh, nos deixa imases como estas da, da, do centro interpretativo das, das minas de San Fins aquí no, no Barbanza non? Duma serie de, bueno, pois, de paisanas eh, paisanos que se dedicaban á extracción do estaño ademais con aperos de labranza eh, o que nos indica a, ah, bueno, o feito esporádico non? dese de de elemento Ben, o contexto social que habitualmente se ven... Vou fatal de tempo, xa vexo. Ben, eh, o contexto social eh, eh que habitualmente se lle fai corresponder é un, é un contexto social de tipo igualitario ou segmentario, salvo no caso de algunhas comunidades do sur da Península Ibérica para as que se teñen, as que se teñen plantexado pois, modelos eh, que teñen máis que ver con eh, modelo de aproducción para a acumulación. Neste modelo, o valor do intercambio total da produción excedería o objetivo social da reproducción de forza do traballo e eh, os excedentes acumulados por resumir moitísimo eh, este texto que teño aquí, serían fundamentalmente vinculados ao feito de acumular esa producción e tamén esa producción serviría para marcar de algún xeito a diferenciación social dun grupo, dun sector eh, determinado da sociedade con respecto a outro, que é un modelo eh, que se plantexe para a idade do cobre no ámbito do sur da Península Ibérica, eh, bueno, pois que hoxe en día un dos elementos de casi maior polémica e maior discusión, non? o caso de a posible existencia dun Estado eh, na, na rede de poboamento do, do Valdo Guadalquivir, etc. etc paso así moi rápido por eh, por riba do do tema do estaño, eh que era outro tema do que tiña do que tiña pensado falar, eh e que implicaría, bueno, pues toda unha serie de modelos vinculados a tamén, partindo do do tema da tecnoloxía e eh, da introdución do da aliaxe do bronce dende de o norte cara cara ao sur, con indicios moi claros de produción de mediados do do segundo milenio, e eh, que, bueno, parecen fa, eh, parecen colocar a orixe desta desta tecnoloxía no ámbito do Eh, do norte peninsular e non do sur como se pensaba hai uns 10 ou 15 anos, e, eh, bueno, con prácticas experimentais que estamos facendo ultimamente, pois, precisamente para intentar reproducir o feito, a forma en que se, en que se produce este bronce, non? Qual sería a tecnoloxía específica para a súa producción. Vemos aquí toda unha serie de clichés vinculados tamén á metalúrxia da idade do bronce que unha vez máis inciden moito na tecnoloxía, non clichés sempre inciden na tecnoloxía, pero moi pouco no ámbito dos modelos sociais. Eh, no caso do estaño, se a situación do cobre para o noroeste era pelea aguda, no caso do estaño todavía era moito máis pelea aguda. Non? Se decía o Vermaier que era un problema de interés palpitante, pero que non conseguimos resolver, xa que as pegadas, os indicios de explotación destes abundantísimos recursos de estaño no noroeste peninsular, pois de momento se nos fan bastante invisibles, non polo menos a, ao nivel de eh, indicios directos teríamos que pensar eh, nas fortes escalas de producción que se producen a partir do bronce final, no? con un incremento da producción moi exponencial que incluso se traduce na presencia da paleocontaminación atmosférica, a primeira paleocontaminación atmosférica que vai aparecer por volta do, do século X ou nove antes de Cristo, está vinculada precisamente a, esta, a este man-made, a esta acción antrópica sobre o medio. Bueno, indicios de circulación, metal oculto na paisaxe que nos, nos eh, presenta claramente os, eh, as amostras desta acumulación e circulación e que normalmente, xa que estamos nas rías baixas, eh, se interpretan como o que eu chamo o modelo de alixo, eh, o acobillo que se fai para recuperar máis tarde e eh, eh, sacalo eh, parcialmente da circulación eh, con un modelo interpretativo moi fortemente vinculado a nosa propia economía de mercado eh, e que, eh, que penso que non vai a ser. Bueno, paso, vou a pasar casi hasta aquí ao posible modelo colonial de circulación do metal cara a outras, a outras poboacións. Eh, vou pasar porque non teño tempo, directamente aquí trai algúns dos indicios cos que estamos traballando eh, para a zona do sur de Orense en, en cuanto ao tema da captación do estaño pois para intentar entender dende o punto de vista da minería moderna, da minería industrial, as posibilidades de captación deses, deses minerais na prehistoria, non solamente a través dos indicios ou evidencias directas, sino tamén a través da comprensión da rede de poboamento, que eu penso que vai a ser eh, bueno, pois o que nos dé máis, máis temática. Sabedes que que traía moita cousa, polo menos borrides vendo as as imaxes E vou acabar con un par de imaxes que a mí me parecen brutais. Esta confi a, confi a confiscación dos machetes dos, dos utus eh, durante a, do xenocidio de Ruanda, no? que vinculan directamente o tema da metalúrxia, o tema da, do poder a violencia. E xa que estamos no Barbanza con esta imaxe de Chamoso Lamas amosando a Reina Sofía o casco de Leiro, e que nos indica que sempre as élites e as oligarquías non teñen unha certa tendencia á captación desta, de, do metal e da materia primordial última, que se xa por aproximación. Xa remato. Eh, comenzaba con este cliché eh, no que decía que se presentaban unha serie de escenas, eh, digamos que a presentación dese, dese, dese cuaderno decía presentanse unha serie de escenas engloba dende os tempos remotos lonxanos ata a chegada dos romanos pasando pola idade dos metais eh, remataba dicindo tipo desdalle color o teu gusto a estes episodios, non? Eu decía que eran liñas esbozadas, pero a veces as liñas esbozadas dicen moito. Eu penso que este cliché que temos aquí, no que o único indicio de acción é o xerundio, eh, fabricando un machado, dice o peda imaxe, é representativo dunha visión aillada da metalúrxia, no que a focalización o tema tecnolóxico, o proceso tecnolóxico, que presenta a metaluxia como un fito na historia tecnolóxica da humanidade, non? que é o que representa este cliché, é, na que aparece un home, e non é casualidade porque na página anterior aparecía unha muller é, tecendo, e que non entra no encuadre na organización social. Así que penso que temos moito que preguntar e moito que traballar para intentar darlle color a, a estes deseños. Nada máis, gracias. Perdón.